vamos a falar da situación económica do Concello de Verín. A semana pasada, o periódico da región facía unha publicación donde explicaba a situación económica de todos os concellos da provincia, ¿no? E a página de ese periódico salía, digamos, que a foto do Concello de Verín, donde decía que todos os concellos foran capaces de disminuir a deuda e que Verín era un concello con moito que máis endeudamento tiña neste momento 6.321.000 euros, o cual é unha barbaridade para Verín. Aparte disto, bueno, non só era o tema de aumentar a deuda, senón que o máis preocupante, que só non se puña nesa reportaxe, é que esa é só a deuda bancaria, é a deuda a largo plazo e a corto plazo. Aí non figura a cantidad, os centros de facturas que neste momento existen no Concello e que están sin pagar, facturas que están entrando no registro de entrada, de que estarán, suponemos, metidas nun caixón ou mellor na cuenta 413, que é unha conta onde van as deudas, e que serán varios millóns de euros, por decir algún exemplo de facturas de